Gracias por a invitación, polo proxecto, ao alcalde, e tamén a Diputación da Coruña. Creo que nestes momentos é precisamente cando máis falta fai a actividade de divulgación, porque temos tantas noticias que se contradicen continuamente que a verdade é que gracias polo esforzo que facedes, por implementar un formato novo e diferente neste momento de pandemia. E así que vamos a comenzar, non espero máis. Ben, como decía Jorge, eu formo parte dentro do ano 2007 do Climate Reality Project. Este é un proxecto que forma Algor. Algor sabedes que sacou esa película Unha verdade incómoda no ano 2005 e a partir de aí decide formar, chamámonos daquela exército de homes verdes, é dicir, que formaba persoas para que, sobre todo, se dera a coñecer a importancia do cambio climático, non? Porque sí que é certo que levaba varios anos no eido da investigación, pero eu creo que lle podemos adxudicar o valor de sacalo á luz, non? Entón, hoxe vou facer unha presentación actualizada o máis posible. En estes momentos nos que estamos, podes dicirvos que actualizar é realmente complicado, porque día a día van sucedendo cada vez fenómenos máis complexos, máis difíciles, e a veces actualizar é complicado, pero vou intentar seguir o mesmo ritmo de presentación que leva Gor, como Gor nos ensinou e nos formou, e que dicir tamén que Xavi Fonseca foi formado por Algor en Berlín no ano 2018. 17 ou 18. Vale, pois vamos alá, comenzo. E vou empezar, como empeza Gor, as súas presentacións. Gor empeza cunha pantalla negra, oscura, porque quere chamarnos a reflexión. Quere chamarnos a reflexionar e que pensemos no lugar ao que nos gusta ir, no lugar no que nos gusta estar. Probablemente vos, aquí na Costa da Morte, teredes claro o lugar, eu tamén teño o meu, hoxe podo pensar nun daqui perfectamente, e o certo é que ese lugar no que nos gusta estar, no que nos gusta volver, atópase sin ninguna dúbida aquí. Esta imaxe obtense na Navidade do ano 1968 polo Apolo 8. E esta imaxe é a partir dela, a primeira imaxe tomada por un ser humano, na que a partir dela dámonos conta do frágiles que somos. Vemos realmente somos esa bola aí azul, ¿no? Por decirlo de alguna maneira, e dámonos conta que non somos nin tan estupendos, nin tan grandiosos, e sobre todo que podemos modificar o noso entorno. E iso de que vamos a falar, de que somos capaces de modificar a atmosfera. A atmosfera, como ben conta Jorge Mira no seu A que altura está o ceo, ten unha capa moi pequena en comparación co tamaño que ten a Terra. Así, se a Terra ten un diámetro aproximadamente de 13.000 kilómetros, a atmosfera, a maior parte dos gases, o 90% dos gases que se concentran na atmosfera, atópanse nos seus primeiros 13 kilómetros. Isto danos unha idea do pequena e do frágil que é a atmosfera e comparado, sobre todo, co tamaño da Terra. Estámola modificando. Vou explicar un pouco que é o cambio climático e por que se está producindo. A radiación solar entra en forma de ondas infrarroxas, como podemos ver aquí, entra en forma de ondas infrarroxas e parte desa radiación, non en forma de ondas infrarroxas, entra toda a radiación solar e parte absorbe e quenza a Terra, é dicir, isto é así, e se non fora polo Sol, nos non estaríamos aquí. Pero parte desa radiación é de volta ao espacio, pero, digamos, tamén gracias, e hai que tamén ser conscientes de que gracias aos gases de efecto invernadoiro que existiron xa desde sempre, temos a temperatura media que temos no noso planeta. É así, se non tiveramos esa capa de gases non teríamos a temperatura media e probablemente en moitas épocas do ano sería moi difícil vivir en determinados lugares do planeta no que hoxe son habitables. Pero que estamos facendo? Estamos emitindo unha gran cantidade de emisións á atmosfera. Desde que comezou a revolución industrial, adicámonos a desenterrar do noso chan continuamente ese petróleo, esa masa orgánica, convertémola en enerxía, e esa enerxía e os seus restos enviámolos á atmosfera e enviámolos continuamente para que nos deamos conta da cantidad de enerxía que levamos emitindo a atmosfera. Sería como se durante un ano seguido, os 365 días do ano, emitíramos 600.000 bombas como a de Hiroshima, para que nos demos conta da cantidade de enerxía que estamos emitindo. E isto que está pasando? Pois que estamos aumentando esa concentración de gases de efecto invernadeiro e antes esa radiación que voltaba á atmosfera choca con esos gases, esa radiación, e é de volta á Terra o que está ocasionando pois que cada vez aumente a temperatura media. Como podedes ver, a fonte máis grande de emisión de gases de efecto invernadeiro é a queima de combustibles fósiles. Chama nesta atención a imaxe desta gráfica, podedes ver como, perdón, se vai para atrás, como,
sin querer, como vedes, esta rebaixe no do ano 2020 e é que debido ao confinamento baixamos as emisións de CO2, pero baixamos as emisións, pero na atmósfera seguimos alcanzando récords de emisións e é que o CO2 na atmósfera funciona como unha bañera. Nos poñemos o tapón á bañera e vamos enchendo, pero iso non baixa. Podemos non botarlle hoxe auga á bañera, pero a bañera sigue chea, porque as emisións de CO2 na atmósfera non se disipan tan pronto como nos as emitimos. De aí que esa concentración siga aumentando e estemos en 419,1 partes por millón a día de hoxe. E de onde ven todo? Pois da nosa vida, do noso xeito de vida. Últimamente, ahora xa se está falando moito de que temos que empezar a decrecer se queremos realmente reducir as emisións de gases de efecto invernadeiro. Por que? Porque todo, a nosa vida en xeral, é o que emite dióxido de carbono e o que fai e o que está xerando este efecto invernadeiro e este aumento de temperaturas. Vamos xa a mostrarvos, quero mostrarvos un pouco por sectores como foi o ano 2020 en canto ás emisións. E como podedes ver, a parte enerxética, a parte de enerxía leva unha gran parte, non só enerxía, por exemplo, para producir electricidade, senón que aquí está incluída, pois tedes a enerxía usada na industria, a de transporte, a enerxía en edificios, é dicir, como vedes, conseguir enerxía para todos os sectores é o que máis emisións se leva. Moitas veces, se queredes podemos entrar despois, cando falamos do que emite a agricultura e a gandería, que emiten unha parte importante, pero como podedes ver, non é o noso principal emisor. Moitas levase falado así fai uns meses desto, bastante intensamente, pero podemos ver que non é o maior emisor. E que está pasando? Vamos xa ca primeira consecuencia. A consecuencia da emisión é o aumento de temperatura. E como se está a producir este aumento de temperatura? Bueno, aquí vedes unha gráfica na que vemos como, digamos, temos unha temperatura media. Estas serían as temperaturas medias do planeta no hemisferio norte. E nestas temperaturas o que vemos é como, digamos, que aquí estaría a temperatura media do ano 1951 a 1980 e aquí vemos, digamos, esta sería a frecuencia de ocurrencia deses fenómenos, a temperatura media. Aquí teríamos esos fenómenos de temperatura máis fría que a media e aquí teríamos eses fenómenos que son de temperatura máis alta que a media. Ben, según vamos avanzando nos anos, esta sería a media de referencia que vamos a utilizar ahora, isto cada vez vai se desplazando máis á dereita. Que quere dicir? Que cada vez temos esos fenómenos de temperaturas máis altas cada vez son máis frecuentes que os de temperaturas máis frías. E isto fai que eleve a temperatura media, que se eleve a temperatura media. Isto é o que pasa entre o 2010 e o 2020. E temos que esos fenómenos extremos que antes pois, eran un 0,1% dos fenómenos que pasaban no planeta, ahora son, pois prácticamente superan casi o 22%, é dicir, aumentamos moitísimo, sobre todo na última década, estos eventos de temperaturas máis altas son cada vez máis frecuentes. E trago-vos un exemplo moi cercano, no tempo sobre todo, que foi o pasado 17 de agosto. O 17 de agosto, sobre Canarias, nos estábamos vivindo unha ola de calor, e días despois viviu na Canarias. Como podedes ver aquí, fixadevos que tremendo foi o calor que viviron en Canarias, que a temperatura mínima pola noite en algúns puntos non baixou dos 39 graus centígrados de noite. Imaginadevos a cantidade de calor. Pois para que vexades onde estaría situado este fenómeno nesta gráfica, se aquí, digamos, temos as temperaturas medias de Canarias, este fenómeno situaría a súa desviación, é dicir, atoparíase neste punto, este momento en Canarias. E para que nos demos conta que non hai que pensar en fenómenos raros, sino que os temos ao lado da nosa casa, mismamente estes fenómenos, e se están producindo de maneira moi cercana no tempo. Como podemos ver, a temperatura global na superficie subiu moitísimo, sobre todo no ano 1980 comenzou a subir e actualmente atópase, como podedes ver, superando prácticamente o grau centígrado. Isto quere dicir que en algúns puntos, cando falamos de que a temperatura media do planeta sube un grado, pode ser que en algúns puntos, sobre todo máis sensibles, como é o hemisferio norte, esta temperatura pode subir ata 8 grados de media e en algúns puntos pode incluso chegar a baixar. É dicir, de media estamos subindo un grado, o que é realmente un dato bastante importante. Ben, e cando subimos a temperatura media, tamén estamos subindo de maneira xeral a temperatura según vamos pasando nos anos, tal e como vimos, non? E aquí tedes que desde o ano 2002, 19 dos 20 anos máis calurosos registrados están aquí. E os anos máis calurosos foron os 7 últimos. Ademais, non só eso, dato bastante recente, e é que, non me quere pasar, julio foi o mes de julio máis cálido a nivel mundial. Faltanos que salga agosto, que nos deu o dato a NOAA,
pero probablemente agosto volva a ser o mes de agosto máis cálido a nivel mundial do que se teñen rexistros. Vamos así, superando récord tras récord na nosa meteoroloxía, nas nosas temperaturas. E agora vou poñer uns exemplos, sobre todo dos últimos anos, vou ir moi rápido nesto, porque creo que todos temos bastante fresco, sobre todo con esta última ola de calor que tivemos. Non fai falta só meterse en Europa, Australia, Estados Unidos, é dicir, temperaturas que non son saudables para nada. Ter unha temperatura de 47 grados, pois non, e non falemos dunha temperatura de 50 grados de máxima. Toda temperatura que empece a superar a nosa temperatura corporal comeza a ser nociva para a saúde. Comenzamos a ter problemas para facer as nosas actividades biolóxicas no corpo. E cada grau que subimos, cada grau volve a ser peligroso. Non só importa a temperatura, sino tamén a humidade. E todos o sabemos, non é o mismo un clima que é máis húmido que un clima que é máis seco. A máis humidade, pois é máis difícil evaporar o calor e soltar o calor do corpo. Recentemente, xa vos digo que vou intentar facelo o máis actualizado posible, temos os rexistros de Estados Unidos, a ola de calor tremenda que tivemos en Estados Unidos. Vou facer un repaso, sobre todo dos últimos 3 meses, no que a primeira é Canadá. Estamos falando de finais de xuño, que romperon o seu propio récord con esos prácticamente 50 grados centígrados, nunhas latitudes, como podes comprobar, bastante ao norte, moito máis ao norte do que nos encontramos nos. Seguimos, Noruega, por encima do círculo polar ártico, supera os 30 grados, chegando a esos 34 graus centígrados superándos. O Valle da Morte tamén en xulio, 55 grados, prácticamente, non? E estou me referindo a medidas, como podes ver, dos últimos 3 meses. Turquía, 59,1 grados, batíronse todos os récords desta zona, vamos, por riba de todos, vamos. E despois está Japón, que, aínda que non podemos pensar que non é un rexistro alto, para este momento, para esta illa na que se encontraba esa medida, pois bateu varios récords de temperatura esta medida. E Europa tivo tamén, como podes ver, 11 de agosto a seu récord tamén, 48,8 registrados en Siracusa, en Sicilia. Como vedes, cada vez non fai falta irse moi atrás no tempo. E España, por suposto, tamén, na última vaga de calor, por fin tivemos puxémonos de acordo, por así decilo, decidiuse que 47,4 grados era a temperatura máxima que se alcanzara en España. Creo que, se non me equivoco, o anterior rexistro era do ano 2019 con 47,3 grados no mesmo sitio, en Montoro, no mesmo lugar. Ben, e que significa isto así para nós? Bueno, pois o que significa é que estamos subindo así para nós, aquí en Galicia, estamos subindo esas temperaturas medias das cidades. Estas gráficas están feitas cas estacións meteorolóxicas das cidades, por iso hai momentos nos que faltan datos, e podemos ver como, por exemplo, na Coruña, as temperaturas, como podedes ver, a temperatura media nos últimos 87 anos subiu con 63 grados e, por exemplo, é chamativo de onde veño eu, de Ourense, que prácticamente a temperatura media subiu 2 grados. Como podedes ver, nun período de como Ourense, no que temos desde o ano 1978 ata o ano 2018, 2 grados de media é moitísimo. Cando falamos e analizamos cidades, temos que ter en conta que as cidades por sí mesmas xa suben as temperaturas. É dicir, os asfaltos, a estas temperaturas probablemente haxa que restarlle un pouquichiño, pero ainda así chega a ser un dato bastante chamativo. Sabemos que os asfaltos suben a temperatura, non é o mismo, canto máis árbores teñamos, canto máis zona verde, baixa a temperatura, non? E récords, pois os que queramos. Sobre todo no ano 2017 foi un ano especialmente para Galicia de récords no que no pleno mes de outubro podíamos estar na praia, en Vigo, con prácticamente 30 grados. En Ourense, pois en outubro, en vez de estar poñéndonos a chaqueta, que xa sería cousa dese momento, pois estábamos bañando con 34,8 graus e xa no seguinte, no ano 2018, pois tiñamos outra ola de calor con prácticamente casi 44 grados en Arbo. É dicir, aquí en Galicia estamos notando calor e según o último informe do IPCC non hai recuncho da terra no que xa non se note o cambio climático, este habitado ou non, sexa culpable ou non, emita ou non. Todos os recunchos da Terra son, digamos, de algún xeito, están afectados xa polo cambio climático a día de hoxe. E antes de seguir, gustaríame explicar brevemente, porque os que nos dedicamos ao clima falamos moito de escenarios, non? E creo que é necesario parar un chisquiño e contar
que significan os diferentes escenarios. Entón, vamos a ver esta gráfica da esquerda, na que vemos como hai diferentes, cando se fala hacia futuro, de como vai ser o futuro co cambio climático, é importante ver os diferentes escenarios. Como vedes aquí, temos o escenario o 1.9 ou 2.6, os escenarios máis benévolos, os que desearíamos ter, nos que, como vedes, digamos que ahora non poderíamos emitir máis e o decrecemento de emisións comenzaría inmediatamente. No ano 2025 teríamos que empezar a decrecer emisións nos dous escenarios. O escenario intermedio, que é o escenario no que apuntan os científicos, os máis optimistas, vale? Dicen que sería continuar con este ritmo de emisións, podíamos subilas un chisquiño, aí ata o 2030, despois teríamos que estar en plano, é dicir, non poderíamos emitir máis, non teríamos máis emisións e teníamos que empezar a reducir drásticamente. Este é un escenario de emisións intermedio. E despois están os escenarios de emisións, digamos, o máis dramático sería o 8.5, que é deixar emitir sin control de ningún tipo, vale? E por que fago isto? Porque moitas veces, cando vamos a escenarios cando se fala de escenarios de emisións intermedias, pois pensamos, bueno, 4.5, bueno, a ver, tampouco está tan mal. É realmente catastrófico en canto ao aumento de temperaturas medias, porque, fixadevos, o Mediterráneo e concretamente a Península Ibérica é unha zona moi sensible ao cambio climático. Todos os pronósticos, todos nos dan unha posición moi dura neste sentido. E como vedes, a temperatura media no ano 2080 nun escenario intermedio de emisións estaría superando entre os 3 e os 4 grados de temperatura media, como podes ver en algún punto, sobre todo do interior. Así que, cando falamos de escenario de emisións intermedias, debemos pensar que non é un escenario ni moito menos benévolo, sino que é un escenario complexo e que pode traer problemas e que conste que é o escenario máis viable. Bueno, pois se aumentamos a temperatura media, nos vamos ao Polo Norte. Estamos a aumentar a temperatura media ao Polo Norte, a zona do Ártico é unha zona especialmente sensible, na que as temperaturas están cambiando moitísimo, están se elevando moito máis que o resto. E iso ten unha consecuencia clara, non? Que é o derretemento de xeo. O Ártico leva tendo olas de calor continuamente, fixadevos como dende o 2016, 2017, 2018 leva continuas olas de calor, e iso que fai é que ten momentos nos que derrite moitísima cantidad de xeo. E moita desa cantidad de xeo non se volve a recuperar, de algún xeito, non? Groenlandia é unha parte importantísima desto porque é xeo sobre terra. E o xeo sobre terra ten unha capacidade moito maior de facer medrar o mar, porque o xeo que está no Polo Norte, pois é un xeo que está xa sobre terra, e o xeo que está, sobre a auga. E entonces ese xeo derretirse, digamos que non aumenta o volume, pero o xeo que está sobre Groenlandia é especialmente importante, particular, neste sentido, porque fai subir moitísimo máis o nivel do mar. Así podemos ver como esas anomalías de temperatura son constantes en Groenlandia, non? E isto fai continuamente que se este derretindo moitísimo xeo en Groenlandia de maneira continua, non? E temos un rexistro o pasado 14 de agosto, a primeira vez nunha estación que se atopa en Groenlandia a 3.200 metros de altitude, na primeira vez que choveu ali. Choveu moitísimo, e a desconselación de xeo que se produce, sobre todo por esas choivas, foi realmente impresionante e impactante. A primeira vez volvemos este agosto a romper outro rexistro, outra diferencia, un momento realmente importante, non? No que estamos vendo chover en sitios que non víamos. Esta é a diferencia dun glaciar, non? Que vedes que se forma, teño a gráfica actualizada do 2020, que vemos a disminución da masa de xeo de Groenlandia. É realmente preocupante, moitas veces falamos da zona do Polo Norte, e é importante, por suposto que sí, pero Groenlandia é algo que non debemos deixar de lado, para nada, porque moitas toneladas de xeo que están aí, que se están derretindo. A extensión, como disminuiu a extensión do Océano Ártico, do Océano Ártico nos últimos 1500 anos, é chamativa, non? Como a curva nos últimos 2 anos, como vedes na parte dereita, a curva, vémola, que quería que vedes esa curva ao final, e quería marcalo pero non me querir. Bueno, a curva vedela ao final, non? Como cae radicalmente na dereita nos últimos anos. A extensión que estamos perdendo é un ritmo realmente alarmante. Cando perdemos xeo, perdemos auga doce, que é moi importante tamén, logo veremos por qué, pero debaixo, sobre todo, de todas esas zonas que rodean o Ártico, existe o que se chama o permafrost.
E o permafrost, digamos, para nós é como cando, para explicarlos, é como cando fai unha noite moito frío e temos a terra conxelada pola mañá, cando nos levantamos, cando hai xeada, non? Como decimos aquí. Pero ali isto é de maneira continua, está conxelado e estáse desconselando ese permafrost. E debaixo dese permafrost están vendo, como vedes, burbuxas de metano. E estas burbuxas de metano, o metano é un potente gas de efecto invernadeiro, prácticamente é máis potente que o CO2, pero ten menos período de permanencia na atmosfera. Entonces, o que vemos é que cando ese gas metano se libera, pois forma estas explosións e ao final estos focos que se den na Terra. Esta é unha explosión de gas metano pois que se produxo en Siberia, en Rusia. E vemos como as emisións do Ártico, sobre todo debido a ese derretemento do permafrost e esa liberación do metano, pois está se convertindo nun, hai científicos que dicen que están nas emisións actualmente prácticamente como Japón ou Rusia, as emisións do Ártico. E pasou o Ártico xa de ser un sumideiro de carbono a convertirse nun emisor neto de carbono. Estáse falando moito últimamente dos puntos de inflexión do clima, do punto de non retorno. A mí non me gusta moito falar desto, é algo que non me gusta, pareceme super pesimista, pero hai que falalo. E un dos puntos clave é a desconselación do permafrost e a liberación de metano, porque iso é imparable. Realmente, se nos desconselamos, non podemos ir a capturar ali o metano. Ahora mesmo non temos a tecnoloxía suficiente para facelo. Hai moitos máis, arrecifes de coral, desplazamentos do bosque, cambio de monzós, digamos, cambio de patróns de corrente, ou a desconselación do xeo, o que vai traer tamén pode ser a interrupción das correntes, que distribúen ese calor no planeta e que fan lugares máis ao norte máis habitables e máis cálidos, como nos pasa a nós, en Galicia, todo o que se leva toda a desintegración das capas de xeo, pero quizáis, o primeiro de todos, a desconselación do permafrost, quizáis a que pode ter un cambio máis radical, porque as emisións de metano poden aumentar moitísimo e para iso non hai volta atrás. Se derretimos a auga, ademais da propia cantidade de auga que estamos añadindo no océano, o océano, cando se quenta, expándese. É como un gas, cando o gas o quentamos expándese, pois o océano pasa igual. Expándese, vólvese máis amplio, máis grande, e iso que está pasando. O nivel do mar, isto que dice Sir David King, que é asesor do goberno británico, dice que pode ser necesario volver a trazar os mapas do mundo. E así, lugares como Miami, Florida, esta imaxe gravou no propio Gore cando iba a facer ali este vídeo, iba a facer unha presentación, un entrenamento ali, e xusto, pois, houve un momento no que o nivel do mar subiu. Isto é típico ali. Corresíndeme se me equivoco, que foi aquí onde caeu un edificio non fai moito, e derrubouse en Miami, e iso foi por precisamente se sospeita que de tanto subir o nivel do mar, os cementos perderon esa base, esa solidez, e iso foi o que provocou probablemente o que se derrubara o edificio. E hai moitísimas, dadevos conta que a maior parte da poboación mundial vive ao lado da costa, vive ao lado do mar, e pois hai moitísimas miles, millóns de persoas en risco da súa vida cotiá por o nivel de aumento do mar. Realmente xa hai refuxiados climáticos. Kiribati é unha illa que xa ten os seus propios refuxiados climáticos, tuvéronos que sacar dali pola elevación do nivel do mar. Isto é Mail, en Maldivas, probablemente lles vai a pasar o mesmo, porque pouco máis pode subir o nivel do mar. Vou vos mostrar agora cal que predice o IPCC, e ahora que xa sabemos de escenarios, que xa vos lo expliquei, vamos ver este atlas que nos facilita o IPCC e que recomendo entrar porque é un atlas sencillo de utilizar. Esta é unha captura de pantalla que fixen eu, e pedinlle que me dixera canto iba a subir o nivel do mar según, fixadevos, dentro dos próximos 20 anos, entre 2020 e 2040, díxenlle que quería un escenario medio de emisións, o que falábamos, e tomoume como base de datos pois o 1900 hasta 2014, 1900, é que non me xo moi ben desde aquí, 1925, canto é? 1995, 2014. E pediume que, utilizando, digamos, que toma como referencia ese ano, esos anos, e o nivel que me dá de aumento, como podedes ver, estamos en 18 centímetros, máis ou menos, non? Que me dá? Ben, escenario medio de emisións, 18 centímetros, e dicimos, tampouco é tanto, parece así. Pero temos que pensar que por cada centímetro que sube o nivel do mar, aproximadamente, de media, vale, perdemos 1 metro de praia. O sea, que o escenario
do máis normal que nos pode pasar é que nos próximos 20 anos suba o nivel do mar en torno a eses centímetros e, polo tanto, perdamos de media, se me poño no mellor dos casos, 15 metros de praia. Eso realmente é moitísimo o que podemos perder, non? Bueno, aparte da suba do nivel do mar, si quentamos a terra, quentamos o océano, lóxicamente, porque a auga no noso planeta é maioritaria. Así que todo ese calor que estamos metendo á atmosfera pois está sendo atrapado polo océano. O océano é un sumidoiro de CO2, leva absorbido moito CO2, e iso xa empeza a ter as súas consecuencias, como falábamos na morte, sobre todo dos arrecifes de coral, que son indispensables para a vida mariña, pero tamén ten a consecuencia de que se subimos a temperatura, quentamos o océano, as temperaturas do océano van subindo, cada ano marcamos un novo récord, no ano 2020 marcamos un novo récord de temperaturas no océano, e isto significa que cada vez temos máis contenido de calor no océano. Fixadevos nesta gráfica como mostra que, aparte de que a mitad dese calor ocurriu nos últimos 20 anos, fixadevos como, sobre todo, como aumenta o calor a nivel de superficie a 300 metros de profundidade, pero tamén xa se empeza a notar ese aumento de calor en profundidades, o sea, en moita profundidade, xa empeza a notarse. E isto, pois, ten como consecuencia que temos como se tuviéramos unha olla na nosa casa que encéndose un pouquiño e o que provocamos é, estamos dando enerxía. A enerxía non se crea nem se destruye, só se transforma. Se nos océanos estamos dando enerxía, tena que transformar de algún xeito. E están transformando e facendo furacáns cada vez moito máis intensos, como o que tuvemos en Estados Unidos estes últimos días, o huracán Ida. Pero voume tentar referir a Galicia, sei que Xavi despois vai referirse a máis eventos desto, vou facer un resumen para que nos demos conta de que non hai que marcharse a Estados Unidos para ver peligros xa frente ás nosas costas. O primeiro, quizás, que nos chamou a atención foi Ofelia, o 14 de outubro do ano 2017. Ofelia veu nun momento no que estábamos nunha seca moi importante, tras Ofelia viñeron cantidade de incendios, realmente foi a tormenta perfecta climática desastrosa para nós, non? Aínda que foi un furacán importante, como vemos aquí, despois, esquivou a Península Ibérica e non chegou a nós, pero a imaxe realmente chama moito a atención porque non estamos acostumbrados a ver este tipo de formacións a estas latitudes. Iso quere dicir que a temperatura do océano ten que estar moito máis elevada do que estaba antes, porque senón non se chegaría a producir. O ano seguinte, xusto, marcado de calendario, chegaba Leslie que nos tuvo a todos de cabeza e poder, falando con Xavi Fonseca, acórdome de en plan, porque estuvo nos 10 días, era unha tormenta, era unha formación distinta a Ofelia, pero isto era un furacán que viña das zonas tropicales e non sabíamos moi ben que iba a pasar con el. Estuvo como 10 días traéndonos locos a todos, mirando a ver por onde podía ir. Finalmente, entra nas costas de... Non sei que pasa con isto. Entra xusto o seu centro, como podedes ver, entra na zona de entre o Porto, máis ben na zona do Porto, e nese momento en Portugal, sí que ten a súa devastación e demais, pero eu recordo que Leslie, o problema non foi aquí, aínda que sí, que tuvemos situacións difíciles, foi un pouco temporal, bastante intenso, o problema despois veu na zona de Francia, no oeste de Francia, porque ao Mediterráneo, que estaba bastante quente, volveulle dar enerxía a Leslie e foi ali moito máis devastador. É curioso como a veces vemos un furacán nas costas, a nos afectanos, sí, pero non de maneira moi importante, sin embargo, colle calor de outros lados, colle enerxía do Mediterráneo e nese momento foi moito máis devastador no Mediterráneo. O ano seguinte, Lorenzo, e o ano pasado a tormenta subtropical Alfa, non? É unha tormenta subtropical que sí que en Portugal sí que causou algún tornado e, houve unha persoa que morreu a causa dos fortes ventos en España, pero en principio non houve que salientar algo así moi catastrófico, non? A pregunta que nos facemos moitos é cando vai ser a seguinte, é dicir, este ano, para o que ven, estamos pendentes aí de algo que pode vir, agora, que se está vendo aí se pode chegar ou non, e probablemente en setembro teñamos de novo algo frente ás nosas costas, non? Ben, que está pasando? Vemos que o océano é máis activo, o que nos permite ten máis enerxía, podemos ter máis furacáns, pero o aire quente é capaz de reter moito máis vapor de auga. E por cada grado que subimos a temperatura,
por cada grado que subimos a temperatura, pois estamos aumentando máis vapor de auga. Podemos meter un 7% máis de vapor de auga. Entonces, temos moitísimo xa máis vapor de auga na atmosfera que tiñamos pois hai tan solo 20 anos, non? 30 anos. Hai un 5% xa máis de vapor de auga que tiñamos na atmosfera e o que nos está facendo é que vemos as tormentas moito máis grandes, non? É dicir, non é que teñamos máis tormentas, o que pasa é que estas son máis virulentas, entón parecenos que son máis, non? Isto é o que ves, isto é un downburst, agora vos vou contar. Isto é unha tormenta, as capas de aire, o que pasa aquí é que a masa de aire que se encontra baixo non é capaz de soportar todo ese peso desa cantidade de auga e de repente a solta. Un downburst é realmente devastador. Non nos fai falta ir moi lonxe, isto é unha tremenda riada en Arganda de Rei, en Madrid, no ano 2019. Vou despois volver ao tema do downburst. Borrasca Gloria en xaneiro de 2020, vedes que non me estou indo ni moi atrás no tempo ni moi lonxe de nós. Alemania, este julio de 2001, realmente foi devastador. Tamén hai que ter en conta unha cousa, non só se trata de que haxa fenómenos extremos, sino tamén de onde construímos, non? Que iso vou falar tamén despois. E temos esta dana reciente, non? Do 1 de setembro, que realmente é chamativo. Mirade, hai un dato bastante chamativo, que un dos pueblos máis dañados de Toledo chamábase Guadamur. Guada, no árabe, quere dicir río. Chama a atención que moitas das inundacións que vimos estaban en plenas autovías, non? Estímase que moitas das autovías que se construíran, pois construíanse entre os escauces desos antigos ríos, non? Entonces, moitas veces, cando se construe, hai que pensar. Saiu ahora mismo, recentemente, un informe mandado polo goberno, creo que saiu onte, no que dice ese informe que 5 millóns de españois viven en zonas de risco de inundacións. 5 millóns. Así que é necesario na adaptación ao cambio climático, ora máis que nunca, con estes fenómenos máis extremos, máis xunto a nós, pois tomar esas medidas respecto a esas construccións, non? Porque 5 millóns de persoas en España vivindo en sitios con risco de inundación, eu considero que bastantes persoas, non? Esta temos a dana deste 1 de setembro que realmente foi desastrosa. Choveu en moitos sitios, pero non de maneira tan brutal, sobre todo como na zona de Castilla-La Mancha. E nós, en Ourense, eu que veño de Ourense, vou vos contar o que leva pasado nos últimos anos. Cando no ano 2018, en plenas festas, por iso que estés así moi engalanado, non que vayamos todos os días así todas as calles de festa, eran as festas de Ourense, e eu estaba na miña casa e caeu unha tromba impresionante. E cando falaba ca xente dali e preguntaba isto pasou algunha vez, todo o mundo, a xente maior, decíache que eso nunca pasara, que nunca viran as calles así como as vedes, cheas de auga, as calles eran ríos e demais. Pero que nos, o 13 de xuño deste ano, vivimos un fenómeno realmente raro e extraño, que foi o reventón hídrico, o downburst. Aquela imaxe que vía desde da que vos mostraba de Arizona, eso é isto. É o que pasou en Ourense. Podedes ver estas imaxes, como levantaron cobertas de pabellón, arrancouse árbores. Esa é a ponte romana de Ourense, que parecía máis ben un parque acuático. E esta é a imaxe que se vía da tormenta, a primeira imaxe, a tormenta de lonxe, acercándose á cidade. Eu non a vivín, eu cheguei xusto despois de que pasara e divos que é a desolación. O sea, realmente é complicado. Esta é a calle onde eu vivo. Isto é o que te atopabas cando chegabas co coche e vías, estos son árboles arrancados, árboles gordos, grandes, non estamos falando dun arboliño, árboles arrancados de cuajo, como que leva, e por qué? Porque a auga ao caer tan de golpe move unha masa de aire tan grande, con tanta forza, que rompe todo o seu paso. É dicir, son fenómenos realmente devastadores. Poño o seguinte, isto xa pasara, lóxicamente, isto en pleno, isto que sucede cando estás no medio deso, non? Estos son persoas moi valientes que gravaron este vídeo, porque eu non sei se me poñería a gravar eso, a verdade. Bien, e que sucede? Que ao mesmo tempo que evaporamos a auga do océano, tamén estamos evaporando a auga da terra. E está pasando que zonas que eran moi desérticas cada vez o son máis. Parece ser, escoitei onte ou antonte, que hai un amplio consenso científico LIM que se estima que hai moitos científicos xa que están estimando que non é que hoxe está seco e mañá vai chover moito, non. Se estima que as zonas que son secas cada vez van a ser máis secas e as zonas na que hai grandes precipitacións cada vez van a ter máis precipitacións. Hai unha medio discusión científica sobre eso e probablemente se aclaren dentro de pouco, pero sí que se estima que eso pode ser. Recordamos a sequía do ano 2017, isto é Ourense,
Ourense a sequía era moi potente, moi potente. Isto é o río Mau, e o río Mau é un afluente caudalosísimo do Sil. Sabedes que non levaba nin gota de auga, o sea, prácticamente nin arroyo, o sea, nada. Estaba totalmente seco, isto é o 1 de outubro, comezou a chover, pois despois. Vigo quedouse prácticamente sin auga, non tiñan auga, e non só este é un fenómeno aislado, pero realmente hai unha escasez de auga a nivel mundial, máis do 40% da poboación, pois ten escasez de auga, non? E por qué? Porque a auga doce é algo moi escaso no noso planeta. Se vedes a boliña da dereita, a boliña máis grande, este é o tamaño da Terra, non? É unha imaxe comparativa. A boliña esta da dereita é a auga salada da nosa planeta. A auga salada é a auga doce. E este puntiño que vedes aquí é a auga doce. Bueno, en tamaño comparativo ainda non está mal, pero que resulta que a auga doce non está toda disponible, só unha pequena parte. Vémola en ríos e acuíferos, porque a maior parte, como vedes, atópase en forma de xeo. E que lle está pasando ao xeo? Que o estamos derretindo. Estamos perdendo unha gran cantidade de auga doce no noso planeta. Así que, mirade, disponibles, augas superficiales disponibles, entón estamos en torno ao 0,6% desa boliña pequeniña que víamos. Así que os tesouros van a deixar de ser o ouro, os metais preciosos, para convertirse na auga nos próximos anos. E así, mostrovos un mapa de Dominique Roget, no que vedes como evolucionaron as sequías entre o ano 1961 e 2020. Fixadevos cantos tonos máis púrpura, máis violeta, quere dicir que a sequía era moito máis severa, e cando os círculos sean máis grandes, quere dicir que é moito máis frecuente. Pois fixadevos, sobre todo na zona interior de Galicia, como as sequías son severas e frecuentes cada vez máis, e chama a atención, sobre todo, a min chámame polo menos, a parte toda da vertente atlántica, o que están aumentando as sequías nesas zonas. A mí tamén me chama a atención que zonas tamén especialmente secas, como son estas zonas, bueno, pois que están aumentando a intensidade. Eu creo que aquí, sobre todo no sur de Andalucía, como sean uns puntos bastante secos, non hai tanta diferencia, non? Pero sí que é certo que nos estamos experimentando un aumento das frecuencias e intensidade das sequías. E que sucede? Sequía, vento, tormenta, é o cóctel perfecto para cada vez ter máis incendios. Fixadevos, nos temos o ano 2017, foi un ano realmente dramático nese sentido, tiñamos moita sequía, logo veu o vento e logo tuvemos os incendios, non? E este é unha imaxe dos incendios de Vigo que tivemos, e fixadevos, non falla, a ola de incendios do oeste de Estados Unidos veu tras os seus rexistros máximos de temperatura e unha seca pronunciada que levan moitos anos aí nesa zona, é dicir, hai zonas que están padecendo unha sequía moi severa. E as catástrofes climáticas estánse estendendo en todo o mundo. As catástrofes climáticas estánse tendo en todo o mundo e cada vez están máis aumentando por temperaturas extremas, inundacións, e isto ten un custe económico. Moitas veces, cando falamos de decir, non, é que costame moito a facer isto, non, pero vaiche costar moito máis non tomar algunha decisión. Como vedes, os custos van sempre a maiores. E isto é todo o que nos costa, todo, absolutamente todo. E eu aquí só fixen unha pequena, o que me parecía que nos afectaba máis ou sentíamos máis, pero tras desto hai dificultades para obter alimentos. Se non temos auga non hai alimentos, a xente non pode comer, temos enfermedades, se non cuidamos a nosa biodiversidade cada vez vamos a ser máis sensibles a novas patoloxías como a que estamos tendo, non, a novas pandemias. Tras desto hai todo isto, non? E isto realmente sí que é unha amenaza para a solución. E agora vou facer un paréntesis, porque agora debería dar a falar das solucións, pero quero facer unha reflexión. Quero facer unha reflexión falando de todo este tempo que levamos perdido, non? Por iso digo, temos e tuvimos as solucións sempre a man. Fixadevos, cando empezamos a preocuparnos por isto? Puxemos unha imaxe do ano 1968 e digovos que a partir de aí nos empezamos a preocupar. No ano 1972 celebrase a primeira cumbre da Terra en Estocolmo. Aí empezamos a preocuparnos. Lóxicamente, aí non falaban do cambio climático, falaban da necesidade de preservar o noso medio ambiente, a nosa terra, non? Preocupados por eso. E de aí, ata a cumbre da Terra de Río do ano 1992, tampouco que pasara moitísimo. É certo que naquele momento a situación política era distinta, en plena Guerra Fría, era difícil avanzar, non? E
quizáis un dos logros máis importantes desa cumbre de Río foi a creación da Convención Marco de Nacións Unidas para o Cambio Climático. Digamos que iso é o máis importante. Tamén sucedeu outra cousa importante neste tempo, que é a creación do IPCC, do Panel Intergubernamental de Expertos para o Cambio Climático. Ese grupo de expertos que asesoran e din o que hai que facer e, ao final, persoas da ciencia que fan uns informes que, digamos, que deberíamos obedecelos ou facerlles bastante caso, E este grupo intergubernamental xurxe no ano 1988. Pero tamén vos quero contar o difícil que é facer un informe de IPCC. Non é nada sencillo, moitas veces pensamos, bueno, saliu o sexto informe, pois leva moitísimo traballado nel. É moi complexo facer un informe, hai que facelo punto por punto, coma por coma, o que se escribe aí. Por iso moitas veces, hasta o de agora, no último non tanto, tachábase jolín, pero os científicos tampouco alarman tanto. Non, porque moitas veces é correxido o que dicen os científicos. Daí que tamén salira, agora mesmo, como sabedes, está salindo filtracións dos informes. Por que? Porque eu creo que os científicos en serio están cansados de que lle estén cortando no último paso a realidade. Fixadevos, hai unha fase preliminar na que expertos dos gobernos, digamos que fan un esquema do informe, hai unha aprobación dese esquema de como vai ser, os gobernos e organizaciones desinan a expertos, entonces seleccionan os autores, estos autores fan unha versión dun informe e despois eles fan unha versión tamén do informe para gobernos expertos, pero non acaba aí. Fai unha versión definitiva e o resumo para responsables políticos. Estos gobernos examinan punto por punto, coma por coma, o que pon aí e despois levan unha aprobación, pero iso é liña a liña, frase a frase, nun plenario, hasta que se chega un acordo de como ten que ir esa frase. Por iso, moitas veces, vemos os que son, e este último xa non tanto, porque é bastante duro o que pon, pero moitas veces decíamos, jolín, por que non son máis duros? Porque moitas veces teñen que reunir a un auditorio a representantes de moitos gobernos que non querían escoitar a verdade e que cortaban ou dicían, non, esa coma aí, ese punto non, vale. E ese porque a veces os informes non son tan duros ou non deben ser tan duros como realmente sí que era necesario que foran, como está sendo este último. Ben, por que digo que perdemos tempo? Porque, mirade, desde que empezou a primeira conferencia das partes, que digamos, donde se xuntan, donde se analizan esos informes por responsables políticos, donde se toman compromisos para atallar o problema, levamos desde a primeira de Berlín, 1995, anual, sin fallar ninguna, menos a última pola pandemia, que iba a ser en Glasgow no ano 2020 e vai ser neste ano que ven. E a min, personalmente, pareceme moito tempo perdido, moita inacción, moitas palabras, pero poucos resultados. E agora vamos a solucións. Vou rapidamente facer un repaso a solucións. Cando falábamos, e vos decía, un dos maiores problemas que temos é a enerxía. E xa temos, cando digo, temos a solución se as tivemos na man? Sí, hai cousas que funcionaron. A enerxía eólica mundial, a capacidade de enerxía eólica mundial tuvo un despegue alucinante. Está sendo España, somos a segunda en Europa e a quinta no mundo en capacidade, en producción de enerxía eólica. E fixadevos que en 2020 só o 2% da produción eléctrica foi de carbón. No 2019 foi un pouquichiño máis, pero non superou o 5%. O 2020 é obvio porque tamén tuvemos menos demanda de enerxía debido á crise. Temos unha gran capacidade eólica neste país e estamos perdendo moita enerxía solar tamén neste país, que están aproveitando outros. Fixadevos, un solo día chega suficiente enerxía para satisfacer todas as necesidades da Terra nun ano completo. Realmente estamos perdendo moito tempo. E as instalacións solares mundiales despegaron moitísimo. Hai determinadas rexións que están tendo despegue brutal. Zona, por exemplo, do deserto de Atacama, que é unha das zonas de maior radiación do planeta, de maior aproveitamento de radiación, por exemplo, está tirando moito. En Italia xa teñen a paridade na rede eléctrica co solar e hai lugares, por fortuna, que son moi afortunados, que teñen que promoveuse moito o uso da instalación fotovoltaica nas súas casas e, igual eles xa non teñen tanto problema con a factura da luz, non? E que sucede en Europa? Pois que xa estamos igualándonos. Mirade, a enerxía renovable xa superou no ano 2020 a produción a enerxía de combustibles fósiles. Cada vez vamos avanzando máis e ainda nos queda moito, por suposto, por facer. Aquí tedes que prácticamente o único que se está instalando é enerxía renovable, o 90% no ano 2020. Vale, cando tuvemos
cando estuvemos en pandemia, confinados, dende Climate Reality fixemos unhas webinar, unhas sesións online, na que decidimos que tiñamos que sacar solucións para o noso propio país, para a nosa situación, a diferentes aspectos, sobre todo do tema do cambio climático, de como podíamos corrixir determinadas cousas, ir ao foco da cuestión, non? Porque moitas veces o que nos dicíamos era falamos moito do cambio climático, pero non poñemos solucións encima da mesa. Entón, fixemos esta serie de entrevistas que tuvemos con persoas en cada ámbito especialistas no noso país e sacamos unha serie, un decálogo de solucións que vou ir moi rápido explicando, pero que podedes ver na nosa línea de YouTube, podedes ver no noso canal de YouTube, podes ver todas están guardadas todas esas entrevistas, esos programas que fixemos con esas persoas. Ben, o primeiro que temos que facer é poñer o precio ao carbono. Fixadevos, vai salir ora unha foto dun avión. A mí sorprendeme moito, e levame sorprendido moito neste tempo, era para mí unha das cousas que máis me chamaba a atención, é que, vale, nós temos que comprar coche eléctrico, temos que tal, e os avións, que facemos con eles? Porque, a industria aeronáutica non se lle pediu nunca absolutamente nada. E se a mí non me exixen nada, eu non fago nada. E agora queremos un cambio repentino no modelo de volar. Olvidémonos deso polo menos hasta dentro de 10 anos. Non vai haber un cambio no xeito de como se moven as aerolíneas. Están facendo grandes esforzos para consumir menos, para intentar cambiar combustible, pero a tecnoloxía non chega da noite á mañá. Igual que hoxe temos uns estupendos molinos de vento que sacan moita enerxía, non chegou da noite á mañá. Por que? Porque había unha exigencia por cambiar eso. Por exemplo, a aviación ninguén lle pediu nada e os cambios non chegarán hasta dentro dun tempo. E hai países que están desincentivando os viaxes en avión a corta distancia, intentando cambiarlos por tren, por outros medios que produzcan menos emisións. É importante saber o custe medioambiental dos nosos produtos, é dicir, temos que empezar a saber, este é un queixo en Alemania, que como vedes marca realmente o custo real con as emisións, e despois o custo que vas a pagar por el. Temos que empezar a saber o custo que ten ese alimento que vamos a consumir, non? A importancia de consumir de cerca para non emitir, temos que ser conscientes dos custos medioambientais que temos. Apoiar as enerxías renovables, isto pasámolo pronto, xa o falei, ter placas nas nosas casas, intentar ser autosuficientes o máis posible. E temos unha gran esperanza co hidróxeno verde. A enerxía renovable está moi ben, pero necesitamos almacenar. A enerxía renovable é moi variable, vale? E iso fai que necesitemos un almacenamento. O almacenamento, por exemplo, a enerxía que sirve para almacenar é a hidráulica, pero se non temos auga tampouco podemos ter enerxía hidráulica. Así que o hidróxeno verde, o hidróxeno que se forma precisamente a través de fonte de enerxías renovables, cando temos moita, por exemplo, moito vento, podemos formar hidróxeno, almacenalo e utilizalo logo como combustible. E sería un combustible verde. Eu creo que esta vai ser a próxima revolución e a que nos vai axudar tamén realmente. Eu personalmente teño moita esperanza no hidróxeno verde. Os texados solares, por suposto, son a forma máis importante de aforrar enerxía e nos nosos edificios, por suposto, tamén podemos, con pequenas cousiñas que fagamos, porque nas nosas casas moito do calor vaise, fixadevos, polos teitos un montón, nos muros, no suelo, nas ventanas, pero chama atención sobre todo por onde se vai o calor, fixadevos, nos tellados, é dicir, un bo aislamento na casa vai nos facer consumir moito menos e nos, ao final, se non consumimos, non emitimos e, polo tanto, cambiamos o sistema, impulsarnos a mobilidade sostible, cidades xa que levan moitos anos, cidades que non deixaron nunca tampouco a bicicleta, moitas veces poñemos Holanda como referencia, pero probablemente no pasado, aquí moita xente iba en bicicleta, cando veo o coche, deixamos a bicicleta, porque o coche era máis cómodo. Hai lugares nos que non deixaron a bicicleta e seguiron utilizándoa. Protexer a biodiversidade, o que falaba, unha biodiversidade sana vai nos facer moito máis resistentes, moito máis fortes contra todos os riscos que trae o cambio climático, sobre todo contra as pandemias. E, en final, unha biodiversidade rica, manter esa natureza, fai que se frena a desertización, podemos ter moita máis auga, é dicir, todo eso vai nos facer moito máis ricos. Fixadevos, mostrovos esta imaxe porque me parece unha maneira preciosa de reforestar esta. É o método Miyawaki, que consiste en reforestar, o que fan é, levan unha zona na que non hai nada e montan un montón de semillas ali. Durante 3 anos coidan ese bosque e despois xa vai el solo, porque é un bosque feito con semillas autóctonas do lugar e despois xa vai el solo tirando. A natureza é tan xenerosa que a pouco que lle demos hai moitísima esperanza para cambiar as cousas.
a agricultura sostenible, a soberanía alimentaria, o poder decidir o que comemos, como comemos, non utilizando pesticidas, reducir o noso consumo de carne, que tamén é importante, é moi importante, e sobre todo, no momento no que estamos, augas limpias. Sabedes que o 80% da auga no noso país se vai en regadío e alimentar e darlle de beber ao ganado. É alucinante o dato, alucinante. É alucinante que zonas que son extremadamente secas sigan tendo cultivo de regadío, así que debemos apostar por máis cultivos adaptados á situación que temos actualmente en cada lugar. A economía circular, importantísimo, 1/3 da nosa alimentación vai para a basura, unha parte consumida, outra sin consumir, pero isto é innecesario que siga así, non? Porque temos moitos residuos. Debemos procurar que nos reparen os nosos, digamos, o que xa non nos funciona, intentar volver a reparalo. Ter unha cidade sostible, eu podo ser moi sostible, pero se a miña cidade non o é, podo pelearme todos os días para ir en bici, pero igual me atropellan, igual, vamos, que me é imposible, non? Entonces, eu podo ser moi sostible, eu podo ter moitas ganas de todos os días ir ao meu traballo na bici, pero o mellor é que non podo, porque nadie mo pon fácil. Así que aí tamén é necesario facer cidades sostibles. Por exemplo, o exemplo que temos de Pontevedra, unha cidade que permite o camiño a pé, que aposta directamente por ese camiñar a pé na súa propia cidade, e a bicicleta. O turismo circular, unha cousa interesantísima, vos que estades nunha región turística, o poder facer e aproveitar os recursos de aquí. Poño o exemplo do Fogar do Santiso, que me parece un exemplo moi práctico, como un restaurante pode sobrevivir e subsistir cos produtos de temporada, favorecendo esa economía local, non tan importante. E o traballo de industria sostible, que é importantísimo, non? Cambiar toda esa cadena de producción, intentar cambiala, e tamén, ahora, por que non? O teletraballo, que vimos que antes os xefes tiña medo que non se traballara e demostrase que se traballa ainda máis desde a casa. E xa para rematar, poño a imaxe de Greta Thunberg, porque fai ahora xusto o 20 de agosto 3 anos que fixo a súa primeira manifestación, non? Cando colleu un cartel e se puxo ali, e de repente non a coñecíamos, e de repente ahora, digamos que foi o que nos fixo despertar, non só a nós, sino sobre todo a xente nova, non? E iso pois fixo que se puxeran e que nos dixeran, perdona, que planeta me vas deixar a min, non? Isto son manifestacións que todos vivimos. E o último que vos quero dicir é xa que todos podemos cambiar, que pequenas accións en moitos lugares cambian todo, e que temos que usar a nosa voz, o noso voto, é dicir, nós podemos decidir o que facemos, e o máis importante, poñer en marcha as nosas decisións. Mirade, hai 3 actitudes nesto do cambio climático, isto se remato. Hai actitude que, como é, tira toallas, en plan, xa non hai nada que hacer. Me vou para a mi casa, isto é un desastre, o planeta acábase, a ver se, eu que sei, me poño unha piscina na miña casa e me olvido desto. Isto non hai que non arregle. Hai actitude da depresión, hai xente que realmente se deprime, deprimidos climáticos, e incluso hai xente que ten que recibir tratamento, que os saibades. E hai actitude de me enfado. E eu creo que esa actitude é a correcta, a de estou cabreadísimo con isto, isto non pode seguir así, e eu vou empezar e vou a dar un paso, porque o meu mundo, depende de iso. Así que con isto remato. Gracias pola vosa atención.